en que consiste o método de redución para resolver sistemas de ecuacións? Bueno, como sempre, imos comezar cunha introdución, un exemplo así un pouco particular, de como se fose de vida real. Imagina que vas á panadería para coller almorzo para a túa familia e pides 2 croissants e 3 napolitanas de chocolate. E entón a persoa teclea ali na caixa e diche, moi ben, son 6,90. E ti quedas mirando ali pa a bandexa cos croissants e os napolitanas e pensas, non sei para que levo croissants se ao final todo o mundo come as napolitanas e os croissants non lles gustan. Entón dis, mira, pensando o mellor, quítame un croissant. E ela deixa o croissant e volve darlle a caixa registradora e diche que agora son 5,70 €. Ti inmediatamente, fíxate que isto é un sistema de dúas ecuacións con dúas incógnitas. Non sabes canto custa o croissant, non sabes canto custa a napolitana. Pero inmediatamente agora sí sabes canto custa o croissant. Porque de aquí a aquí quitaches un croissant e quitaches 1,20 €. Polo tanto, se quitar un croissant é o mesmo que quitar 1,20 €, o croissant vale 1,20 €. Isto é o método de reducción. Matemáticamente, que facemos? Decir que o que imos facer é restar estas dúas ecuacións. Como se dixese que resto os dous tickets. De un ticket onde tiña 2 croissants e 3 napolitanas, quítolle un croissant e 3 napolitanas. Que me vai quedar? Pois vai me quedar un só croissant. Que o poño aquí. Cantas napolitanas quedarán? Pois ningunha. E isto xa non o escribo. Ningunha porque se a 3 lle quito 3, queda 0. E despois do outro lado, se a 6,90 quitolle 5,70, pois isto dá, poño aquí, 1,20 €. E entón quedame inmediatamente un croissant 1,20 €. Despois, unha vez sei que un croissant é 1,20 €, que teria que facer? Pois decir, vale, se un croissant é 1,20 €, pois na segunda, por exemplo, 1,20 € máis 3 napolitanas é 5,70. Ou, posto de outro xeito, 3 napolitanas son 5,70 menos 1,20. E isto é 4,50. Se 3 napolitanas son 4,50, unha sola napolitana ten que ser unha terceira parte de 4,50, polo tanto 1,50 €. E poderíamos comprobar que efectivamente se cumple esta tamén, que serían 2,40 máis 4,50, 6,90. Imos ver como se fai con letras. Poñamos este exemplo. No método de reducción o que eu quero é que unha das dúas incógnitas marche e que quede só a outra. Igual que aquí marchaban as napolitanas e quedaba só o croissant. Cal é o tema? Que para iso necesito que se aquí hai 3 napolitanas, aquí tamén haxa 3 e despois restar. Eu, en cambio, o que vou facer non é restar. Eu vou sumar. Por que? Porque con napolitanas é moi sinxelo, pero con números eu podo ter aquí 3 e aquí menos 2. E cando eu fago 3 menos 2, menos por menos é máis, e entón sería 3 máis 2, 5. Como eso me pode levar a equivocarme, eu vou poñer aquí 3, aquí menos 3 e vou sumar, que é o mesmo. Nas napolitanas non se ve, pero coas letras ímolo ver moi fácil. Aquí teño 2i, pois aquí o que me gustaría ter é menos 2i, porque así cando sumo 2i menos 2i, 0, e marchan os i's. Pero como consigo ter aquí menos 2i? Bueno, pois multiplicando por 2. Se eu teño unha ecuación que é certa, por exemplo, 2 máis 2 igual a 4, e multiplico todo por 2, 4 máis 4 igual a 8 sigue sendo verdade. Pois o que vou facer aquí? Multiplico por 2 e queda 3x por 2, 6x. Menos i por 2, menos 2i.
E menos 11 por 2, menos 22. Se eu agora collo esta ecuación nova e lle sumo a que tiña antes, 6x máis x, 7x. Menos 2y máis 2y, 0. Entón xa non escribo. Se queres, podes poñer máis 0, pero non é necesario. E menos 22 máis 8, pois menos 14. E agora, que pasou? Igual que antes, de repente só me quedan os croissants. Pasa que, bueno, antes me quedaba un croissant e agora quedanme 7. Bueno, non pasa nada. O que fago é que teño unha ecuación facilísima. O 7 está multiplicando, pasa dividindo. Menos 14 entre 7, menos 2. Menos entre máis, menos 14 entre 7, 2. Xa teño o primeira incógnita. Quédame o i. Como fago i? Pois aquí tes dúas opcións. Unha, despexar o i ou simplemente sustituir. Eu podría coller aquí, por exemplo, entón x menos 2. Menos 2 máis 2i igual a 8. Vale, o menos 2 pasa sumando. 2i igual a 8 máis 2, 10. Igual a 10 entre 2 igual a 5. E xa acabei, é unha opción. A outra opción, xa que estamos vendo o método de reducción, é que o faga tamén por reducción. E entón penso, bueno, ademais, porque isto é fácil porque teño o x só. Que me gustaría ter aquí para que, cando sume as dúas ecuacións, o x marche? Bueno, pois a mí me gustaría meter menos 3. Se aquí teño 3, pois aquí quero menos 3. Así de fácil. Como consigo un menos 3? Teño que multiplicar isto todo por menos 3. Así que o vou facer, pero vou facer abaixo. Menos 3 por... Bueno, a ver, usar o símbolo, a cruz para o símbolo de multiplicar non é moi práctico cando estamos en álgebra e x é unha incógnita. Menos 3 por x, menos 3x. Vou subir isto e vou non mover un pouco para baixo. Menos 3 por x, menos 3x, menos 3 por 2i, menos 6i. Vale? Menos por máis menos, 3 por 2, 6, e o i queda aí. E agora, menos 3 por 8, menos 24. Collo a primeira ecuación, bueno, a outra, esta era a primeira. A segunda, collo a outra e vou a sumar. 3x menos i igual a menos 11. 3x menos i igual a menos 11, que estaba aí arriba. Sumo as dúas, menos 3 máis 3, o sea, menos 3x máis 3x, 0, xa non o poño, se queres un 0. Menos 6i, menos i, menos 7i. Menos 24 menos 11, menos 35. Vale, e de aquí é igual a menos 35, menos 7 estaba multiplicando, pasa dividindo, menos entre menos máis, 35 entre 7, 5. Este é o valor do i. Lembra que en algún sitio terás que poñer solución x igual a menos 2 i igual a 5. Este é o método de reducción. No caso máis sinxelo, que é que, anda, teño aquí un i só ou aquí un x só. Porque en ese caso, que necesito? Menos 3 por menos 3. Que necesito? Menos 2. Bueno, como menos xa o teño, pois por 2. Vale. Pero que pasa se teño algo así e quero usar reducción? Bueno, pois aquí teño 4 e 6. Concho. Pois entón a mí me gustaría ter aquí menos 4. Ui, pero iso é complicado. Ou aquí menos 6. Tamén é complicado. Bueno, podría multiplicar por unha fracción, pero, quen quere meterse en fraccións? Entón, o que fago é dúas opcións. Unha é, pois, este é 4, este é 6, multiplico isto por 6 e isto por menos 4. O menos o puxen abaixo, pero pode ir arriba. A outra opción é que eu calcule o mínimo común múltiplo de 4 e de 6, vexa que é 12, que este se ve prácticamente pois, a simple vista. Entón, quero converter isto nun 12 e quero converter este 6 nun menos 12. Ou este nun menos 12 e este nun 12. O importante é mesmo número, distinto signo.
Como convirto un 4 nun 12? Multiplicando por 3. Pero multiplico por 3 toda a ecuación. Entón, 4x por 3, 12x. 9i por 3, 3 por 9, 27i. E menos 1 por 3, menos 3. E agora vou coa outra. Agora sí, quero aquí un menos 12. Por que teño que multiplicar? Por menos 2. Pois multiplico por menos 2. 6x por menos 2, menos 12x. Menos 6i por menos 2, menos por menos máis, 6 por 2, 12, perdón. Sí, 6 por 2, 12. E por último, 18 por menos 2, máis por menos menos, 2 por 18, 36. E agora sumo estas dúas. 12 menos 12, 0. 27 máis 12, 39i. E menos 3 menos 36, menos 39. E xa queda unha cousa facilísima. Menos 39 e o 39 de aquí está multiplicando, pasa dividindo. Menos entre máis, menos, 39 entre 39, 1. Xa temos o valor de i. Agora, como calculo x? Como sempre, ou simplemente collo este menos 1, o poño aquí ou aquí, donde ti queiras, e calculo, me queda unha ecuación de primeiro grau, ou xa que estamos, imos practicar a reducir agora, aquí reducín a que me quedase só o i, agora vou reducir a que me quede só o x. O mesmo, 9 e 6, se non se me ocurre, multiplico, aquí xa teñen os signos cambiados, multiplico isto por 6, vaime quedar 54i. Multiplico isto por 9, vaime quedar menos 54i. Cando sume, marcharán. Pero o mínimo múltiplo entre 9 e 6 é 18. Vaime sair cálculos máis axeitados. 2 pola ecuación de arriba e 3 pola ecuación de abaixo, para que quede 18 e menos 18. Imos aló. 2 por 4x, 8x. 2 por máis 9, máis 18i. 2 por menos 1, menos 2. Na de abaixo, 3 por 6x, 18x. 3 por menos 6i, menos 18i. E 3 por 18, isto é 54, se non me equivoco. Agora, cando sume estas dúas ecuacións, que me vai quedar? 8x máis 18x, 26x. 18i menos 18i, nada, xa non o escribo. E 54 menos 2, ou menos 2 máis 54, que é o mesmo, 52. Bueno, volvo a escribilo, por saber, non o ve claro. O 26 está multiplicando, pasa dividindo, 52 entre 26 dá 2. E resulta que a solución deste sistema é que i vale menos 1, x vale 2. Aí está. Este método non ten, por así decirlo, pasos, porque hai que ver un pouco o que hai que facer, pero os pasos serían: decido que incógnita me quero cargar. Por exemplo, aquí quería cargarme o x, non? Este, vale. Entón vexo por que número teño que multiplicar arriba e abaixo para que me queden os mesmos números, pero con signo cambiado. Se non se me ocurre, pois sempre vai funcionar este por este e este por... O sea, arriba 6 por 4 e abaixo 4 por 6, pero un dos 2 vai ter que ser negativo. Só un, senón non me vale. Sumas as dúas ecuacións e resolves a que che queda. E despois, se queres facer o outra, o mesmo. Agora quero cargarme o i. Bueno, pois, por que número teño que multiplicar? Pode ser por 6 e por 9, ou pode ser buscar o mínimo múltiplo, neste caso pois sería o 18, e así saenme contas un pelín máis sinxelas. Como sempre, o importante agora é que practiques.